En 2007, o Servizo Galego de Igualdade acuñou o lema Mulleres Emprendedoras de Galicia, futuro, feminino e plural. Futuro porque acreditamos e promovemos o emprendemento como a fórmula principal da construcción dunha economía galega autoxenerada e sostible, convertindo en riqueza e benestar para as galegas e galegos a nosa creatividade e espírito de traballo. Feminino porque son as mulleres emprendedoras galegas o sector do mercado laboral onde converxemos máis rapidamente con Europa e apoio fundamental na rebaixa nos indicadores de inactividade e paro femininos galegos. Pero tamén porque son as mulleres emprendedoras as que protagonizan dous dos retos das políticas de igualdade e das políticas económicas en xeral. O primeiro, romper os teitos de cristal, o individual, compartindo o poder dentro das empresas, asumindo maiores responsabilidades, e o empresarial, liderando proxectos que medren, se consoliden e internacionalicen. O segundo, acadar un uso máis equilibrado do tempo no ámbito privado do tempo de coidado das persoas dependentes, corresponsabilizándose os varóns e tamén as administracións da parte que teñen desatendida, a que cubren de maneira gratuita as mulleres e constitúe aínda hoxe o obstáculo fundamental para as mulleres teren unha carreira profesional incluída e, de maneira especial, unha carreira empresarial. No ámbito do interior das empresas, é preciso tamén revisar o uso do tempo como instrumento de mellora da súa productividade, que é outro dos elementos de máis distancia no proceso de converxencia con Europa. Plural. Finalmente non existe, por sorte, a empresaria galega, senón unha gran diversidade. No campo, no mar, na industria, no comercio, nos servizos, de idades e formación diversa tamén, con distintas situacións familiares e historias de emprendemento e problemáticas plurais. Unha declaración de intencións que orienta as actuais políticas de apoio ao emprendemento feminino do Servizo Galego de Igualdade. A adaptación á realidade estudada fai que nos últimos 3 anos o programa EMEGA se amplíe e diversifique, contando neste momento con máis de 3 millóns de euros destinados a varias intervencións. Para construir un futuro firme, precisamos coñecer o pasado e anclar alí as nosas raíces. Por iso consideramos parte do programa EMEGA o proxecto Pioneiras. Pioneiras, mulleres que inician a exploración de novas terras, que van abrindo camiño a outras en calquera actividade. Iso é o que fixeron estas mulleres, na Galiza, na terra das viúvas de vivos e mortos, mentres tantos homes galegos exploraban novos horizontes xeográficos na procura do pan. Moitas mulleres galegas ficaban a explorar novos horizontes persoais sen se mover da terra, emprendendo aventuras económicas que non estaban incluídas no papel asignado a elas polos roles de xénero da época e que tiveron ás veces grande éxito que perdura na actualidade. A súa memoria foi esquecida ou escurecida polo veo fascista da guerra e a posguerra que agachou da nosa vista unha época completa de avanzos e liberdades nas que as mulleres galegas tiveron grande protagonismo. Ese veo viuse ennegrecido e consolidado porque conxugaron transgredindo o verbo emprender en feminino. Eran mulleres e eran empresarias. Aínda que non o soubéramos ato de agora, abriron camiño a outras, a moitas mulleres galegas que transitan hoxe o emprendemento. Moitas máis, moito máis visíveis, moito máis recoñecidas, pero aínda difícil, aínda transgredindo. Con esta exposición queremos, dende o Servizo Galego de Igualdade, reivindicar as súas caras, as súas historias, as súas memorias, o seu traballo de poñer en marcha ideas e convertilas en riqueza para elas e para o seu país. O apoio ao emprendemento de mulleres debe estar sempre aberto e adaptarse a novas realidades. O Servizo Galego de Igualdade está a preparar 2 proxectos europeos neste contorno. Dentro da iniciativa Interreg con Portugal, co obxectivo principal de que as empresarias galegas se incorporen a redes internacionais de empresarias e con Irlanda para o fomento de empresas de mulleres no sector do mar. Para que todas estas iniciativas se visibilicen dentro do mesmo proxecto gubernamental galego executado dende o Servizo Galego de Igualdade, diséñase un logo e imaxe corporativa do programa EMEGA. Aparece a deusa romana a Equitas, do comercio, que combinaba a xustiza coa abundancia. Do seu nome sae a palabra equidade. A súa imaxe incorporábase na cruz das moedas romanas. A moeda EMEGA a incorpora na súa cara.
Simboliza o que queremos que supoña para o noso país o emprendemento feminino. Máis xustiza e máis riqueza que suman máis igualdade e máis benestar. Servizo Galego de Igualdade. Xunta de Galicia.